Señoras y señores, la Federación Gallega de Karate tiene el placer de presentarles Señoras y señores, la Federación Gallega de Karate tiene el placer de presentarles Os cuadrís arbitrais están formados da seguinte maneira: Capián de número 1, don Diego Foncea, doña Ana Otero, don Antonio Freire, sede de tapiz, don Adrián Serrano, tatami número 2, don Serafín Pedroso, don Jesús Moreno, doña Charo Quintas, sede de tapiz, don Serafín Pipa, tatami número 3, don. Delegado do Club Karate Casiño de Ares, Mesa arbitral. Repito, delegado do Club Casiño de Ares, delegado San Francisco Teo. Delegado del Rey Pután. Pero antes subía con creo. Veñan á mesa arbitral. Todos aqueles delegados que non recolleron os obsequios para os competidores, veñan á mesa arbitral, por favor. Pois que esté atento que hai unha nada. Que sí, que está cuarto de hora. Que bien mandado. Final toca a mi doblar. Sí! ¡Ostras! ¿Quién ganó? Alguén. Vale, Juan Carlos e Ana. ¿No? Sí. Ou quieres hacer esto? No. Vamos así. Así. Vamos a tener que hacer las dúas. Ana y Alex es esta. Cada vez que saen das cartas así. Sí. Vale, ahora ya toca de pecho. Vamos. Outra vez. ¿Cuántos son? Ah. Pois mira, Vale, Lucía, canta ahora, vale? Entonces sí que tienes que Sí, por favor, si hai algún club que non recolleu os obsequios, por favor, á mesa arbitral. Pero esa culpa quen é? Son obsequios. Venga, Lucía. Categoría prebenxamín senior. Categoría Benxamín masculino avanzado. Categoría Benxamín femenino avanzado. Si queren saída por o podio, por favor. Benxamín infantil masculino pecho red A quinta. Óscar Lafuente, por favor. Voy a pola siguiente categoría. A continuación, pasamos a entrar na categoría Copa Benxamín Infantil masculino SRA quinta. Entrega o galardón presidente da Federación Galega de Karate. Primer posto e campeón, Xoán Rosa Valverde. Aí, ya está, ya está. Categoría Copa Xuvenil masculino de consideración puntual. Campeón, Quique Ramiro Pérez. 9-7 a favor do Pozo. Entonces meteron Continuamos con o duelo das catas masculino nivel avanzado. Terceros postos para Antón Castro da Guarda e Laura Suárez Canta. Ana, se non que vaya el a que lle diga o que vaya mal e metemos a las chicas. Segundo posto, Sonia Pérez Garrido. E primer posto, campeón, Andrés Álvarez García. Mira que niño. Gabriel Rodríguez Delgado 1. Gabriel Rodríguez Delgado 1. A ver, que hai. Continuamos de novo co Internacional infantil feminino nivel inferior. Terceros postos para Fercia González Ferrando e Lore Ferrando Vilas. Segundo posto, Xulio Peña, Matías Fernández Domínguez. E primer posto campeona, Lore Ferrando Mellado. Vale, tío. Veña, calma. Vamos. Corre, corre. Eran sándalas. Ahora van Félix y Raúl. Aguanta eso. Está ao frente neste momento con Temos os medallistas da categoría xa finalizada, sitúense preto do podio. Todos os medallistas das categorías xa finalizadas, sitúense preto do podio. Vamos a facer entrega de medallas. Medallistas, por favor, sitúense no podio. Vamos a pasar á entrega de medallas. Nuevamente pasamos a entrega de medallas na categoría Benxamín femenino de Iniciación. Entrega nuevamente Antonio Fernández, letrado do Concello de Xinzo de Limia, xunto a Óscar Lafrente, presidente da Federación Galega de Karate. Per todos vostedes. Mira con el teléfono, sí, que están filmando. Tercer postos, África Pastoriza Sánchez e Martina Castro García. Segundo posto, subcampeona Andrea Rodríguez Jiménez. En primer posto, e campeona Uxía Agulla Montes. Te la dejo aquí para que se vea. Me gustan más fotos. A mí me gusta la foto. ¿Quién? Ya llovió, así que ya no problema. Continuamos con esa que va siguiendo de minimización. Terceros puestos para Brian Jorge Andrade e Francisco Ramón. Segundo posto para Luis Figueroa García. El primer posto é campeón Raúl Salgado Rivera. 3, 4. Vera Quintás. Lara Álvarez. Hilaria Yáñez. Repito, Vera Quintás, Lara Álvarez, Hilaria Yáñez. Hilaria Yáñez. A continuación pasamos a la entrega de kata de lucha libre nivel avanzado. Tercer posto para Lara Yáñez González e Lara Álvarez Zamora. Segundo posto para Vera Quintás García. En primer posto y campeona, Ariadna Álvarez Guadarrama. No, primero despois Laura. Raúl Pérez. Aarón González Vázquez. Lucas Suárez Alta. Lucas Suárez Alta. Moi bos días a todos e a todas. Andrea Flores. Me llamo Andrea y vengo del Club Xinzo de Limia. Me llamo Martina y vengo del Club Xinzo de Limia. Bueno, chicas, o primeiro darvos a noraboa ás catro porque sodes unhas campeonas por facer tan tan ben as katas. Contádeme, cal foi a kata que mellor fixeches hoxe? Pian sola é la que hice. Eu Taikyoku Shodan. Taikyoku Shodan. Genial, estades contentas despois desta medalla? Sí. Genial, pois a quen lle vamos a dedicar? A mamá, a papá? A mamá y a papá. A mí misma. A mi hermano, a mi hermana, a mi madre y a mi padre. A mi hermano. Genial, pois dende aquí para todos eles que seguro que nos están vendo dende casa. Moitas grazas pola vosa entrevista, chicas, e ata a próxima. Gracias. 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 Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos coas nosas medallistas na categoría de kata Alevín Femenino Iniciación. Moi boas tardes. Avanzado. Avanzado, avanzado. Moi boas tardes, chicas. Boas tardes. Moi boas tardes. Bueno, primeiro darvos a noraboa ás dúas por facer tan ben as katas e conseguir estas super medallas. Supoño que estaredes moi contentas. Sí, grazas. Sí, moitas grazas. Bueno, chicas, dicídenos, cal é o voso nome e de que club vides? Lara Álvarez Ocampo e veño do Club Gym Sport de Arcade. Eu me chamo Vera e veño do Club Gym Sport de Pontevedra. Bueno, chicas, cal foi a kata que mellor vos saliu hoxe? Yodan. Non sei, creo que Nidan. Xenial, estabades moi nerviosas antes de salir? Sí, moito. Moitos. Foi unha sorpresa conseguir esta medalla ou xa o esperabades? Foi unha sorpresa. Foi unha sorpresa. Genial, chicas, pois a quen lla queredes dedicar? A miña nai, ao meu pai, a meu irmá, aos meus entrenadores, ao meu club, a Ariadna, a Alberto e a todos mis amigos que me apoyaron. A unas amigas mías que no viven aquí cerca, al Club Gym Sport, a todo o colexio, a un neno que se chama Faruk, a outro neno que se chama Mateo, ao meu irmán, á miña familia, a Faruk, a Fares, A Domi, a... Xa está, que son un montón. E aquí? A Domi e a miña familia, me faltou. Xenial, pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas pola entrevista e ata a próxima, chicas. Moitas grazas a ti. Moitas grazas a ti, ata a próxima. Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos coa nosa medallista de ouro na categoría de kata femenino alevín avanzado. Moi boas tardes. Moi boas tardes. Bueno, o primeiro, noraboa por esta supermedalla de ouro. Grazas. Bueno, cóntalles a todos cal é o teu nome e cal é o teu club. Ariadna Álvarez Guadarrama, do club Gin Sport. Bueno, Ariadna, como xa todos sabemos, foche a ganadora hai uns días da Copa de España. Noraboa por esa super victoria. Supoño que estarás contentísima. Sí, e moitas grazas. Cóntanos, como foi para ti participar na Liga Nacional? Non sabría decirte. Estabas moi nerviosa competindo fora? Sí, pero competindo agora no, por outros motivos. Por outros motivos, e cales son? Moita competencia nova, verdad? Caras novas, compañeiros novos. Sí. E cal foi a cata da final que che levou á victoria? Heian Godan. Heian Godan, como hoxe entonces. Sí. Bueno, Ari, ademais, xa sabemos que, se non me equivoco, mañá é o teu cumpleanos, 9 anos xa. Sí. Bueno, pois menuda maneira, non? De comezar este último día con 8 anos, gañando outro campeonato máis. Sí. Estás contenta? Sí. Xenial. Pois a quen lle queres dedicar a medalla de hoxe? A mi familia, a mis amigos y amigas, a la gente que me quiere, a mi padre en especial, a mi padre, porque es mi padre y también entrenador, y también a mí, porque mañana es mi aniversario. Xenial, Ari, pois moitísimas grazas pola túa entrevista e enhoraboa de novo. Ata a próxima. Grazas, ata a próxima. Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas na categoría de kata alevín masculino avanzado. Moi boas tardes, chicos. Buenas tardes. Boas tardes. Boas tardes. Bueno, primeiro gustaríame daros a noraboa aos tres por conseguir estas supermedallas. Contádenos, cal é o voso nome e de que club vides? Veño do Karate Club Maceda e o meu nome é Alejandro Oliva Rodríguez. Veño de Docodó e o meu nome é Tiago Blanco Calvo. Eu veño do Karate Club Maceda e chámome Iker Souto Cid. Bueno, chicos, contádenos, para vos conseguir esta medalla hoxe foi unha sorpresa ou xa vos lo esperabades? Xa me lo esperaba. Foi unha sorpresa. Xa me esperaba. E cal foi a kata que mellor vos saíu? Han Idan. Pina Nidan. Han Yondan. Xenial, estabades nerviosos antes de salir? Sí, mucho. Moito. Non. Xenial, chicos, pois a quen lle queredes dedicar esta medalla? A mis abuelos, a mi madre, a mi padre, a mi hermana y a nadie más. A toda a miña familia, aos meus entrenadores, aos meus amigos e aos meus avós que a miña bisavoa morreu e o meu avó tamén. O meu club. O meu club. Xenial, pois dende aquí para todos eles, para todos eses familiares que nos queren moito, moitas grazas pola vosa entrevista, chicos. Enhoraboa a todos de novo, vémonos na próxima. Gracias. Moitas grazas. Moitas grazas. Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas na categoría de kata Benxamín masculino iniciación. Moi boas tardes, chicos. Contádenos, cal é o voso nome e de que club vides? Lois. Raúl. André. Brián. Bueno, chicos, o primeiro darvos a noraboa aos catro por facer tan ben as katas e conseguir estas super medallas. Supoño que estaredes super contentos todos. Sí. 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 Bueno, chicos, estabades nerviosos antes de salir a facer as katas? No. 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 Ningún nervioso, carai. Iso sí que é un mérito. E cal foi a kata que mellor vos saíu? Todas. Todas. Todos. Todas. Carai, sen nervios e todas as katas as mellores. Isto sí que son uns campeones. E que foi o que máis vos gustou do campeonato de hoxe? Pois competir. As katas. As medallas. As medallas. Xenial, chicos. Pois a quen lle queredes dedicar a medalla de hoxe? A todos. A todos. A mi familia. A todos. Moi ben, chicos, pois moitísimas grazas pola vosa entrevista e vémonos na próxima. Ata a próxima. Hasta a próxima. Hasta a próxima. Hasta a próxima. Hasta a próxima. Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas na categoría de kata infantil masculino iniciación. Moi boas tardes, chicos. Contádenos cal é o voso nome e de que club vides. Chámome Cristian Tarrío Diéguez e veño do Club Shihan. Chámome Luis Martínez Losada e proveño do Karate Club Macedo. Bueno, chicos, o primeiro, darvos a noraboa aos dous por facer tan ben as katas e por conseguir estas medallas. Moitas gracias. Gracias. Bueno, chicos, contádenos, cal foi a kata que mellor vos saíu hoxe? A min saíume mellor Pinan Sandan. A miña mellor kata que saíume hoi foi Heian Godan. Estabades nerviosos antes de competir? Un pouco, porque veño de estar lesionado da rodilla e parecíame un pouco difícil gañar. Un pouco. Un pouquiño, claro, é normal, ao saír dunha lesión un pouquiño máis, verdad? Sí. E que foi o que máis vos gustou do campeonato de hoxe? Competir con outros competidores e ver as súas katas. Competir e intentar ganar as medallas. Xenial, chicos. Pois moitísimas grazas pola vosa entrevista. Xa por último, dicirme a quen lle queredes dedicar esta medalla. Á miña familia e ao meu club de karate. A miña familia e ao meu amigo Simón. Xenial. Pois moitísimas grazas, chicos, e ata a próxima. Chao. Ata a próxima. Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos co noso medallista de bronce na categoría de kata alevín masculino. Moi boas tardes. Boas tardes. Cóntanos, cal é o teu nome e cal é o teu club? O meu nome é Ares Cid Dacal e o meu club é o Club de Maceda. Bueno, primeiro darche a noraboa por facer tan ben as katas hoxe, por conseguir esta super medalla. Supoño que estarás moi contento. Sí. Cóntanos, cal foi a kata que mellor che saliu hoxe? Heian Sodan. Heian Sodan, estabas nervioso antes de sair a competir? Sí. Que foi o que máis che gustou de vir hoxe a competir aquí a Xinzo de Limia? Pois que había amigos meus e que poden xogar co meu primo. Por suposto, aquí xogando todos xuntos pasámonos xenial, verdad? Sí. Perfecto, pois a quen lle queres dedicar esta medalla? A todos os de Maceda. Pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas pola entrevista e ata a próxima. Adeus. Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos con Antonio Fernández, máis coñecido como Toni, teniente alcalde de Xinzo de Limia. Bos días, Toni. Moi bos días. Benvidos por estar aquí en Xinzo. Bueno, o placer é noso. Primeiramente, gustaríame comezar a entrevista agradecéndoche a túa presenza neste campeonato aquí en Xinzo de Limia. Moi ben, por moitas gracias a vos, desde logo, sigo insistindo por estar aquí. Desde a Concellería de Deportes, dende o Concello de Xinzo de Limia, pa nós é un placer xuntar Galicia en Xinzo de Limia. Non só xa pola modalidade deportiva, sino tamén pola actividade cultural que nos metedes, incluso pola propia hostelería e o motor económico, pois que nos axuda moito pois que a nosa economía tamén funcione, non? Desde logo agradecer moitísimo á Federación Galega de Karate, en especial a Óscar, que foi un gran anfitrión sobre esta modalidade que me estuvo contando fai un pouquiño nestes intres, de que se está mellorando moitísimo e ano tras ano pois esta afición tan boa que tendes do karate. Agradecer, como non pode ser de outra maneira, que a Liga Galega se realizara en Xinzo. Desde aquí vos emplazo de novo a que volvades a seguir insistindo que aquí tedes a vosa casa en Xinzo, pois pa que estas actividades sean pois todo un lujo como se nos presenta a nós neste noso concello. O placer é noso, Toni. Na verdade é o primeiro campeonato que a nosa federación, a Federación Galega, realiza aquí en Xinzo de Limia, pero sentímonos tan ben acollidos que seguro que non é o último. Pois ojalá, sigo insistindo de que vos quedan as portas abertas para esta modalidad de karate que eu teño que reconocer que cando era pequeno, era cativo, atraíame en certa maneira esto das artes marciales ou o karate, e pouco a pouco pois parece que un se vai xa dirimindo pois os fútbol de toda a vida, o deporte de toda a vida, como é o fútbol, como pode ser o baloncesto, non? Pero ahora nótase de que é un deporte emergente, moi emergente, con moita afición e con moitas ganas, e desde logo tan pequeniños e velos aquí participando, a verdad que é totalmente un luxo. Sen dúbida, afortunadamente o noso deporte cada vez está máis visibilizado, vamos sumando deportistas federados e, bueno, para nós é todo un placer que o noso deporte vaya chegando cada vez a máis casas, non? E bueno, Toni, gustaríanos saber que opinas sobre como se está levando a cabo o campeonato no día de hoxe aquí en Xinzo. Perfectamente a organización por parte da Federación que tamén pois é o medio, pero tamén por parte nosa desde o Concello, pois tamén estamos observando de que, según me decía o presidente da Federación, que estaba encantado co trato que lle fixeron os técnicos deportivos que temos tamén no Concello, e bueno, si en algo cometemos algún erro, pois disculpádenos, porque o ano que ven, como vos estamos emplazando a que veñades, trataremos de correxilos e, como non pode ser de outra maneira, de melloralos, lóxicamente. Na verdade, nada que destacar negativamente, xa que, como ben dicíamos antes, sentímonos moi ben acollidos. É un pabellón cunhas condicións boísimas para por tatamis, moi amplio, bos servizos, nós estamos encantados. E bueno, ademais do karate, sabemos que Xinzo de Limia é un concello con moitísima afluencia deportiva, con moitísimos outros deportes. Gustaríanos saber que outros deportes destacaría vostede neste concello. Mira, por actividades deportivas e por colectivos deportivos temos bastantes, non? Empezando quizá por o de sempre, o fútbol, que é o deporte estrella, non? O deporte rei, por chamarlle así. Despois temos baloncesto tamén, temos atletismo, tamén como unha boa asociación, e tamén temos un grupo bastante nutrido de gimnasia rítmica. Esos son, por dicirlle de alguma maneira, pois o ABC do deporte. Despois a maiores hai outras actividades como poden ser tamén en tema de natación. E bueno, seguimos expandíndonos e abríndonos, non? Pero bueno, sí que recalcarche de que todos os fines de semana Xinzo sempre está con algunha actividade deportiva de renombre, non? Desde a federación, como pode ser a vosa, neste caso galega de karate, como pode ser actividades de fútbol por a Copa Diputación, por a federación, con equipos invitados, como pode ser calquer equipo de primeira división que poida tamén acercarse a Xinzo, ou ben no baloncesto tamén, que tamén unhas escolas bastante importantes que temos. É dicir, temos as escolas deportivas a día de hoxe con moitas fichas en calquer disciplina que sea da súa federación correspondiente, e a maiores temos os equipos federados de toda a vida, neste caso como pode ser o noso gran querido equipo o Antela Fútbol Club. Tamén. Como teniente alcalde de Xinzo de Limia ten que ser todo un orgullo ter unha poboación tan activa, tan inculcada co mundo deportivo. E bueno, ti tendo tanta relación, non, con este ámbito do deporte e actividade física, gustaríanos saber cal é a túa opinión sobre o noso deporte, sobre o karate como disciplina deportiva. Mira, como che dicía antes, eu no, estou notando máis que nunca que é un deporte emergente, un deporte con moito futuro e un deporte. Que incluso educa tamén a xente, non? Sobre todo estes nenos, velos tan pequenos participando con esa ansia. Eu estuve dando unha volta antes e observando que conocía un pouco justamente como funcionaba esta disciplina, pero quedaba un embelesado mirando os nenos tan pequeniños, que forma de participar e que forma de competir. A verdad que é un orgullo, ojalá que de aquí salga, pues, destas promesas un gran deportista neste deporte, de verdad que sí, alegraría moito. Iso de seguro, Toni. Bueno, ademais, como xa publicamos polas nosas redes sociais hai uns días, unha das nosas deportistas, Ariadna Álvarez Guadarrama, deportista galega, quedou campeona na Copa de España no pasado fin de semana. Pois é seguir esa estela de Ariadna, ojalá, por eso sigo insistindo, ojalá dende Xinzo poida salir tamén alguén, e se non pode ser de Xinzo, de la provincia de Ourense, e se non pode ser da provincia de Ourense, que sea da nosa Galicia, non? Que é o que temos que defender. Seguir tirando e agradecerlle, como non pode ser de outra maneira, a esta gran federación que tendes, e dende logo presidida por Óscar, que a verdad, tuve a gran suerte de conocelo e estar reparando con el varias cousas, ten moitas ganas e moito entusiasmo por seguir loitando e traballando por esta modalidade. Totalmente, a nosa federación continuará crecendo para darvos a todos os deportistas, a todas as familias, bueno, a todos os concellos que visitemos nos campeonatos as mellores condicións. E bueno, dende a nosa parte, na Federación Galega de Karate, agradecerche a ti, Toni, a túa presenza hoxe con nós neste campeonato. Bueno, moitísimas grazas pola túa entrevista tamén. Nada, eu disculpar a presencia neste caso de Cristina Campero, a nosa concelleira de Deportes, que por motivos de forza maior non pudo asistir non ao evento total, pero sei que se vai chegar ahora pois en breve, estará por aquí. O alcalde tamén o temos tamén hoxe de viaxe, e bueno, tocoume a min pois estar aquí representando o Concello de Xinzo con gran entereza, desde logo, e con gran orgullo que volverei po ano, si Dios quere, a estar emplazado aquí con vos de verdad que sí, moita gracia. O placer é noso, Toni. Gustaríanos moito vernos aquí o ano que vén, así que bueno, ata a próxima. Moi ben, pois moitas gracias a vos, eh. Moitas gracias. El primer posto de medalla de oro, Borja González Púa. Todos os deportistas que conseguiron medalla, por favor, sitúense enfrente do podio para a entrega de medallas. Repito, os deportistas que conseguiron medalla, sitúense aquí no podio para a entrega de medallas. Jesús. Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas na categoría de kata masculino infantil avanzado. Moi boas tardes, chicos. Moi buenas tardes. Boas tardes. Boas. Boas tardes. Bueno, primeiro darvos a noraboa aos catro por facer tan ben as katas e conseguir estas medallas. Supoño que estaredes todos super contentos. Sí. Sí, grazas. Sí, moitas grazas. Sí, moitas grazas. Contádenos, chicos, cal é o voso nome e de que club vides? Eu chámome Pablo e veño do Karate Club Maceda. Borja González do Gin Sport. Son Mateo Quintás do Gin Sport. Eu son Aarón González e veño do Karate do Carballo. Bueno, chicos, de todas as katas que fixechedes hoxe, cal credes que foi a que mellor vos saliu? Empi. Kankuso. Hangodan. Heian Godan. Xenial, chicos, estabades nerviosos antes de salir a competir? No. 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 Non. Carai, todos uns profesionales xa, nada de nervios. E que foi o que máis vos gustou deste campeonato? O kumite. Conseguir medallas e estar cos meus amigos. Poder vir a competir e pasar o rato cos meus amigos. Conseguir as medallas e pasalo ben. Xenial, chicos, pois a quen lle queredes dedicar a medalla de hoxe? A mi hermano pequeño. A miña familia e a todo o meu club. Os meus pais, a miña tía, a miña irmá e os meus amigos. Ao meu adestrador Alejandro Felpeto e a miña irmá Uxía. Pois dende aquí, para todos eles que seguro que nos están vendo dende casa. Moitas grazas pola vosa entrevista, chicos, e enhoraboa de novo. Grazas. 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 Y primer posto campeón, Daniel Villanueva Fraga. Continuamos co karate infantil masculino, menos de 25 kilos, nivel avanzado. Tercer postos para Rodríguez Losada e Adolfo Pérez Ramos. E recordamos que en probas rodadas Antonio Fernández interprete do Concello de Xinzo de Limia, xunto ao comandante presidente da Federación Galega de Karate. Segundo posto, Mauro Casas Vázquez. E primer posto e campeón, Borja González Puga. Pasamos á entrega de medallas de puño parello masculino menos de 34 kilos, nivel iniciación. Segundo posto, Sebastián Marc Pardo Jaén. E primer posto campeón, Ase Gil Losada. Pasamos á entrega de medallas en kata de grill femenino nivel iniciación. Terceros postos, Olivia Rodríguez Fernández e Lucía Vázquez Fraga. Segundo posto, subcampeona Nerea Pérez Garrido. E primer posto e campeona Bea Grande González. Cos nos medallistas na categoría de kumite infantil masculino. Que peso erais? Menos de 30 y... Menos de 35. Venga. Suena bien? Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas na categoría de kumite infantil masculino menos de 35 kilos. Moi boas tardes, chicos. Moi boas tardes. Boas tardes. Moi boas tardes. Boas tardes. Bueno, primeiro darvos a noraboa aos catro por facer tan ben os combates e conseguir estas medallas. Contádenos, cal é o voso nome e de que club vides? Borja González, do Gin Sport. Chámome Mauro Casas e veño do Karate Club Maceda. Aarón González, do Karate do Carballo. Luis Martínez Losada, Karate Club Maceda. Bueno, chicos, vemos aquí xa caras repetidas. Hoxe, doble medalla para moitos, eh? Supoño que iredes contentos para casa. Moito. Moito. Sí, moito. Moito. Bueno, chicos, como vos atopaches nos combates de hoxe? Estabades moi nerviosos antes de sair a facer os combates? Non. Sí. Non moito. Un pouco. Un pouquiño. E credes que foron moi complicados ou hubo moita competencia? Sí. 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 Xenial, chicos, pois a que lle queredes dedicar esta medalla? A miña avoa, a miña nai, a miña irmá e todo o meu club e mis amigos. A miña nai, ao meu pai e a miña irmá. A meus adestradores Carlos Felpeto e a miña familia. A miña familia e ao meu amigo Simón. Pois dende aquí, para todos eles. Moitas grazas pola vosa entrevista, chicos, e ata a próxima. Noraboa de novo. Grazas. Grazas. Moitas grazas. Moitas grazas. Ilian Enríquez, Laura Torrecilla, Daniel Casado, Laia Rodríguez. Por favor, se poden ir ao podio. Tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas na categoría de kumite masculino Alevín Iniciación. Moi boas tardes, chicos. Boas tardes. Boas tardes. Bueno, primeiro darvos a noraboa aos dous por conseguir estas super medallas. Estades contentos? Sí. Como vos chamades e cal é o voso club? Me llamo Axel y soy del club Gin Sport. Me llamo Sebastián. Sí. Bueno, chicos, como vos atopaches nos combates de hoxe? Crees que foron moi difíciles? Sí. Sí. Estabades nerviosos antes de salir? Moito. Tamén. Xenial, pois a quen lle queredes dedicar esta medalla? Se la quiero dedicar a mi entrenador, a mi familia y a mis amigos. Mamá, papá, mamá, a los avós, a amigos. Xenial, chicos, pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas pola vosa entrevista e ata a próxima. Chao. Chao. Repito, todos os medallistas, inclúense no podio, por favor. Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos coas nosas medallistas na categoría de kata alevín femenino iniciación. Moi boas tardes, chicas. Contádenos cal é o voso nome e de que club vides. Olivia Riverstone. Me llamo Vega y voy en el Siján. Me llamo Nerea y voy en el Herederos. Bueno, chicas, o primeiro, darvos a noraboa ás tres por facer tamén as katas e conseguir estas supermedallas. Estades contentas? Sí. Mucho. Sí. E cal foi a kata que mellor vos saliu hoxe? A Heian Nidan. Pidan Nidan. Heian Nidan. Carai, arrasou hoxe, Nidan, eh? Estabades nerviosa antes de facer as katas? Sí. No mucho. Sí. E que foi o que máis vos gustou do campeonato de hoxe? Que me divertí mucho. Competir y pasármelo bien. Competir y hacerlo muy bien. Xenial, chicas. Pois moitas grazas pola vosa entrevista. Noraboa de novo, vémonos na próxima. Chao. Adiós. Chao. Segundo posto, subcampeona, Manuela Casado Fernández. En primer posto, campeona, Iria Enríquez Cordón. Preparada Aroa Castro, Tania Gómez, Elaine Casas, Rosalía Carril, Lucía Fernández, Emma Iglesias, Elis Fernández, Celia. Segundo posto, Asier Aguilera Álvarez. E primer posto campeón, Leo Couso Barca. Kumite infantil femenino María Martínez e Irene González. Terceiros postos, Rosalía Capella e Selene Castro Ruiz. Segundo posto, subcampeona Carla Gómez Viales. En primer posto, campeona Aroa Castro Taboada. Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos coas nosas medallistas na categoría de kata infantil femenino avanzado. Moi boas tardes, chicas. Gracias. Boas tardes. Boas tardes. Contádenos cal é o voso nome e de que club vides. Eu chámome Aldara Fernández Sánchez e veño do Club Karate do Carballo. Eu chámome Daniela Casao Fernández do Club Karate Maceda. Eu chámome Iria e veño do Club Siján. Bueno, chicas, o primeiro darvos a noraboa ás tres por facer esas super katas e por conseguir estas medallas. Estades contentas? Si, moito. Foi un esforzo moi difícil e estou moi contenta. Moito. Bueno, chicas, estabades nerviosas antes de saír a competir? No. En kata, no, pero en kumite un pouco máis. Eu, sobre todo, na primeira ronda de kata. E cal foi a kata que mellor vos saliu hoxe? Eu creo que Godan. Heian Yondan. Pinan Godan. Xenial, chicas, pois a que lle vamos a dedicar esta medalla? Aos meus entrenadores e ao meu club. Eu quero dedicarse aos meus entrenadores porque sempre me están aguantando, a toda a miña familia porque a veces o público pa mí é a miña familia porque sempre me están animando. Ao meu club, aos meus amigos e á miña familia. Pois dende aquí para todos eles que seguro que nos están vendo. Moitas grazas pola vosa entrevista, chicas, e ata a próxima. Gracias a ti, chao. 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 Pasamos agora ao clase infantil femenino 9 e 2 anos iniciación. Terceiros postos, Sergio González Fernández e Elis Fernández Iglesias. Segundo posto, Emma Iglesias Cid. En primer posto, Lucía Fernández García. Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos coas nosas medallistas na categoría de kumite femenino infantil avanzado menos de 42 kilos. Moi boas tardes, chicas. Hola. Boas. Boas tardes. Bueno, o primeiro darvos enhoraboa ás tres por facer tamén estes combates e conseguir as medallas. Estades contentas? Si, moitas grazas. Moito. Si, moitas gracias. Contádenos, cal é o voso nome e de que club vides? Eu chámome Carla e veño do Club Karate de Valga. Chámome Rosalía Carril e veño do Club Karate Valga. Eu chámome Aroa Castro e o meu club é Xiján. Bueno, chicas, contádenos, hoxe estabades nerviosas antes de salir a facer os combates? Si, un pouquiño. Un pouco. Un pouco. Un pouquiño. E para vos conseguir esta medalla foi unha sorpresa ou xa era o voso obxectivo? Xa era o meu obxectivo porque éramos catro na categoría, entón tiñamos que levar si ou si unha medalla. Xa o tiña en conta. Xa sabía que iba a gañar. Carai, que convencidas vos ves a todas. Bueno, chicas, credes que os combates foron fáciles de gañar ou houbo moita competencia? En un houbo moita competencia e en os outros dous estuveron reñidos. Os primeros un pouco complicado, pero logo fácil. Perfecto, chicas, pois a quen lle queredes dedicar esta medalla? Eu quérolla dedicar á miña familia e aos meus amigos. A miña familia, aos meus amigos e aos meus profes. A miña familia e sobre todo a miña nai. Pois dende aquí, para todos eles. Moitas grazas pola entrevista e enhoraboa de novo. Ata a próxima. Grazas a ti. Grazas. Adiós e grazas. Bueno, al final sempre pasa. Ana, Ana. Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos coas nosas medallistas na categoría de kumite infantil femenino máis de 42 kilos en iniciación. Moi boas tardes, chicas. Contádenos cal é o voso nome e de que club vides. Eu chámome Emma e teño 10 anos. Eu chámome Lucía e veño do club Karate Maceda. Eu chámome Eris e veño do club Karate Maceda. Eu chámome Celtia e veño do club Shihan. Bueno, chicas, o primeiro darvos a noraboa ás catro por facer tamén estes combates e por conseguir estas medallas. Estades contentas? Moi contentas, grazas. Moi contenta, grazas. Moi contentas, moitas grazas. Moi contentas. Bueno, chicas, hoxe estabades nerviosas antes de salir ao tatami ou non tiñades nervios? Eu como que teña un pouquiño porque é unha competición, pero menos que antes porque bueno, era a quintésima vez. Sí, porque non me esperaba gañar o ouro. Eu tenía nervios, pero poucos porque no me sentía preparada. Eu tiña moitos nervios. E que foi o que máis vos gustou deste campeonato? Gustoume disfrutar e ganar a medalla. Disfrutar, pasámelo ben e ganar a medalla. Disfrutar e ganar medalla tamén. Estar con meus amigos e poder subir ao podio. Xenial, chicas, pois a quen lle queredes dedicar esta medalla? Eu quérolla dedicar á miña familia que me dedicou isto e puñan moito ánimo en min. A miña familia, a meus amigos e aos meus profesor e ao meu profesor de karate. A miña familia, a miña mellor amiga e aos nosos profesores de karate. Aos meus amigos, á miña familia e aos meus entrenadores. Pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas pola vosa entrevista e ata a próxima, chicas. Gracias, chao. Grazas. Adeus, moitas grazas. Gracias. Las 7:40. Quedan cuatro combates. 2, 3, 2. Que combate tenemos ahora? Que combate tenemos ahora? Alianza Lucía. Ah, que no están. No, tiene 5 minutos para cambiarse. Es de setembro, non? De setembro. Que se vayan cambiando. Por favor. Ah, mira, ya está lista. Como fue rápida. Le sobraron 50 segundos. A ver, es la novedad. Es la novedad. Espera, espera, que lo tengo que resetear porque... A ver. Buah, es que no me creo que estemos funcionando, tío. Lo que hicimos un programa para que les salte notificación de que cuando ¿No viste que no te salía ni una sola? Sí, es automático. Pero no sabía si era por mí, porque te mandaba un WhatsApp. Ya, es que me estabas mandando el WhatsApp y yo diciendo. Yo estaba, cuando me mandaba el segundo WhatsApp te decía, quiero una tarta con ensaimada en la cabeza. Yo, mándame la perra. É automático, en 5 minutos. Na categoría juvenil infantil femenino menores 42 federación pasa K 22. Categoría juvenil infantil femenino menos 42 federación Tatami 2. Moi bos días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos con Cristina Campero Dorado, concellera de Deportes de Xinzo de Limia. Moi bos días, Cristina. Moi bos días. Bueno, primeiro, dende a Federación Galega de Karate, gustaríamos agradecerche a túa presenza hoxe neste campeonato. Bueno, pois eu darvos a benvida aquí a Xinzo, espero que sea unha boa xornada, que disfrutedes e que os nosos pequenos a disfruten. O placer é noso, Cristina. Bueno, para comezar a entrevista, gustaríanos saber un pouquiño que opinas sobre como se está levando a cabo hoxe aquí o campeonato de karate. Para nós este é un deporte que aquí no pobo era descoñecido, pero co día de hoxe, ca xornada de hoxe vai quedar claro que o karate ten futuro e que moitos nenos van a practicalo no futuro. Totalmente. E bueno, máis un concello como Xinzo, non? Que está aberto a moitísimos deportes, ten moitísima afluencia de actividades deportivas. Para nós é un placer formar parte dunha das vosas actividades máis. Así que bueno, aparte do karate, que outros deportes destacarías ti en Xinzo? Ximnasia rítmica, natación, fútbol, fútbol sala, baloncesto, kickboxing, ciclismo e creo que non me queda moito por aí. Tenis, tamén temos tenis. Espero non me esquecer de ningún así potente. Bueno, como concelleira de deportes, ter tanta variedade de disciplinas deportivas supoño que será todo un orgullo, non? Ter unha poboación tan activa. Sí, para min é un orgullo e ver como os pequenos son felices practicando deporte, para min éncheme de orgullo e demostra que estamos facendo o traballo ben. Sen ningunha dúbida, sen ningunha dúbida, Cristina. E bueno, ti crees que no caso de hoxe, coa realización desta xornada da Liga Galega de Karate aquí en Xinzo, crees que aporta beneficios para o teu concello? Sen dúbida ningunha aporta moito beneficio. Beneficio para a hostelería, para a cultura, para todo tipo de deportes, porque os demais deportistas de outras modalidades viñeron hoxe a ver o karate. Sin dúbida algunha, Xinzo é un referente no deporte e queremos que sea en todos os deportes posibles. Pois, como ben dixemos antes, para nós un placer formar parte dun dos deportes de Xinzo, que toda a vosa población defenda o deporte, que todos os nosos amigos de karate coñezan un pouquiño máis Xinzo, non? Que seguro que ten moitísimos lugares para visitar. Sí, temos moitos lugares que disfrutar e coñecer, temos moitas festas e temos a maior das festas que é o Entroido. Non vos podedes perder o Entroido de Xinzo de Limia, o máis largo de toda España. Febreiro, depende, sube e baixa, depende este ano empezamos en xaneiro. Vamos a empezar a mediados de xaneiro e continuamos 5 fins de semana seguidos. Vale, máis son días. Efectivamente. Pois moitísimas grazas, Cristina, por acompañarnos hoxe nesta xornada da Liga Galega. Bueno, é a primeira vez que vimos a Xinzo, pero esperamos que non sexa a última. Non descartedes que non vai ser a última, vale? Moitísimas grazas, Cristina. Moitísimas grazas a vos por confiar en nós. Chica, chica. Sí, todos os deportistas medallistas sitúense aquí cerca do podio, por favor. Todos os deportistas medallistas sitúense aquí no podio para a entrega de medallas. Se puede. Nas mesas, nas tus tapones, nas sillas. Eso. Carla Ferreiro. Entrega nuevamente Cristina Carpena Dorado, concelleira de Deportes do Concello de Santolina, acompañada por Óscar Lafuente, presidente da Federación Galega de Karate. Terceiros postos, Carla Palavecín e Adriana. Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos coa nosa medallista de prata na categoría de kumite infantil femenino menos de 36 kilos en iniciación. Moi boas tardes. Boas tardes. Bueno, primeiro darche a noraboa por conseguir esta super medalla de plata. Estás contenta? Moito. Cántanos, cal é o teu nome e de que club vens? Meu nome é Ane e vou no club Helenos. Bueno, cóntanos un pouquiño. Estabas nerviosa antes de competir hoxe? Un pouco. Un pouquiño. E que tal foron eses combates? Foron moi complicados ou non houbo moita competencia? Mais ou menos. Mais ou menos. E que foi o que máis te gustou deste campeonato? Divertirme. Divertirte, eso é o máis importante de todo. Xenial, pois a quen lle queres dedicar esta medalla? A meus pais, a meus entrenadores e a toda a miña familia. Pois dende aquí. Señoras y señores, la Federación Gallega de Karate tiene el placer de presentarles.